demorar isto máis, pero xa vai sendo tarde, pois agradecerlle a todos os que tuvechedes aquí que viñerades, sobre todo co tempo que houve. Espero que vos gustara todas as intervencións. Espero que po ano que volvades a estar aquí, todo público, non? Os que queirades volver, por suposto, invitarvos a visitar Neixón e a comarca do Barbanza cando queirades, e aos que fixachedes as intervencións, sobre todo os que viñachedes desde máis lonxe, desde Andalucía e Valencia, pois espero que estades contentos de estar aquí, que vos gustara o sitio, e este a vosa casa cando queirades. Moitas gracias e nada máis. Moi brevemente, porque os estómagos apremian, simplemente darlle as gracias, como non, aos funcionarios, tanto a Pitusa como aquí a Víctor, por esta magnífica labor que están desenrolando aquí no Centro de Interpretación, a Xerardo Piñeiro, que é o concelleiro de Cultura e que sempre anima a que esta xornada sexa unha realidade, e, como non aquí, a Ramón Fábregas, que sempre está disposto a axudar e a poñernos en contacto con aqueles expertos que nos aleccionan, nos enseñan e nos fan amar o noso patrimonio e coñecelo. Eu non sabía que Andalucía era tan rico en este patrimonio arqueolóxico. Sempre estaba dicindo na hora do café que o relacionaba sempre co patrimonio relacionado co mundo árabe, o tema andaluz, e sin embargo tamén ten un patrimonio arqueolóxico moi rico. Boiro é bonito, Galicia é bonita, e polo tanto eu o que pido é que os andaluces veñades tamén aquí a coñecer o noso clima. Moitas gracias a todos pola vosa asistencia e como non que eso sirva de experiencia para que por o vindeiro ano volvades a repetir. E comed en Boiro. Deixo a palabra a Xosé Deira, o noso alcalde. Bo día. En primeiro lugar, felicitacións aos organizadores. Creo que xe é a cuarta encontro e que cada paso pois ten pois máis alturas, e cabe dicir esa palabra en este contexto. Darlle as gracias e felicitar a todos os ponentes que nos viñeron a dicir que, aínda que estemos un pouco lonxes, pois somos moi próximos. Somos moi próximos porque ao fin e ao cabo nos reunimos aquí para falar de nós mesmos, aínda que nos separen de distancias físicas, culturales e antropolóxicas, pois vimos a falar de nós aquí a esta pequena casa. Permitivos que conte unha anécdota. Un día estaba nun zoo e non me quero comparar por non rebaixar un pouco os outros seres da naturaleza, non? Estábamos pois mirando, había varias non xaulas, sino recintos, e nunha pois había uns animales que nós conocemos como monos, e que unha señora os veu así tan simpáticas que colleu un chicle e botoullo, e o mono colleu o chicle, empezou a darlles voltas e non sabedes como se cabreou aquel mono, que por un pouco tiralle o chicle, víamos todos tal. Eu quería que esta casa non fora un recinto ao que sí que nós temos que promocionar turísticamente, pero quixéramos que esta casa pois fora un templo onde nós acudíramos para conocernos a nós mismos, para saber quen somos, para saber como funcionamos, para saber como é a nosa sociedade, porque ao fin e ao cabo a nosa vida ben marcada precisamente por a nosa relación ca naturaleza, por a nosa relación cos outros seres humanos, por necesidade do traballo, por necesidade de ganarnos a vida, e ben tamén marcada pola nosa relación cos valores e cas entidades que nós, de alguna forma, fomos creando para axudarnos en esa tarea de ganarnos a vida, e ao fin e ao cabo, pois a antropoloxía, a arqueoloxía e todo non é máis que mirar canto nós fomos fabricando ao longo da historia para chegar a onde somos, e que non nos boten chicle porque nos cabreamos
isto é turismo tamén, pero que non nos olvidemos que isto é sobre todo un centro de arqueoloxía e é sobre todo un centro de conocimiento humano, porque ao fin e ao cabo a nosa historia é conocernos a nós mesmos. Graciñas, e que para o ano veñades por aquí e estedes ainda máis contentos que este ano. Graciñas.